eu estou impresionada. Ese é a illa de San Antón e este é a illa de San Simón. Estamos na illa de San Simón. Este sitio que está cargado de energías positivas, de amores, de mortes, un pouco de todo, non? É un luxazo estar aquí. É un epicentro, digamos, do que é o patrimonio cultural galego-portugués, non? É dicir, desta illa, pois hai un monumento literario, como é a cantiga de Mendiño. Seríame unha ermida de San Simón e cercaronme as ondas grandes do mar, eu atendendo o meu amigo, casi é un inevitable, non? Porque eu creo que é a cantiga que, de alguna forma, resume todo o encanto que ten esta illa e tamén o dramatismo, non? Dramatismo da propia cantiga, pero dramatismo tamén esa cantiga que fala dunha moza que ven a illa de San Simón a esperar o seu amor, pero que se ve sorprendida pola marea alta, polas ondas do mar de Vigo. Polas ondas do mar que fan que ela pense que vai a morrer, digamos, afogada nesas ondas, que hai quen quixo ver que eran as ondas da desesperación porque o seu amigo non chegaba. Entón, digamos, é a cantiga, digamos, que aínda sigue hoxe dando pé a múltiples investigacións por esa lectura simbólica ou esa lectura explícita, non? Sentada na capela de São Simão, cercaram-me as ondas, que grandes são. Este fermoso canto de amor que hoxe se escoita na illa de San Simón ten máis de 800 anos. A paisaxe que se contempla arredor seguro que cambiou en todo este tempo, pero se hoxe unha moza sufrir a longa espera polo seu amado, as sensacións serían moi semellantes. En cores do Atlántico puxéronlle música a ese penar, a unha das cantigas de amigo máis coñecidas, atribuída a un trovador galego que viviu no século XII, Mendiño. Desde o século XII ata o XV, escribir cantigas como esta en galego-portugués estaba de moda, e non só en Galicia. Os trovadores do Reino de Castela e do Reino de Portugal cantaban en galego-portugués. Ollo, os trovadores e tamén os reis. En Castela, o gran Alfonso X, o sabio, recompilaba e escribía cantigas como as de Santa María, e en Portugal facía o rei Don Dinís. Naquela época, estes cantos eran moi novidosos, sobre todo pola súa estructura na que se repetían e se encadeaban os versos. Eran cantigas de éxito na Europa medieval, nun tempo no que o galego-portugués vivía nos mellores palacios. Descríbeme un pouco ese mundo no que os reis facían poesías en galego-portugués. Claro, é dicir, a nosa lingua era unha lingua de prestixio, pero tamén era a lingua do povo, é dicir, era unha lingua, digamos, transversal entre as diferentes clases sociais, non? En ese sentido, eu creo que é un exemplo, non? Hoxe, pois, que Cores do Atlántico sexa tamén unha ferramenta didáctica importante, non só en Galicia, en Portugal, tamén no Brasil, que o vai ser, ou en Mozambique, onde moitas xeracións pois están a estudar con admiración estas cantigas, non? Eu non sei, alguén pode pensar que o mellor dentro de 100 anos ou de 200, pois nin as cantigas, nin as lendas, nin a lingua pode ter ningún sentido. Eu creo que o futuro da lingua está garantizado precisamente por esa universalidade, é dicir, porque a nosa lingua ten estas manifestacións que nos permiten chegar ao Brasil, que nos permiten chegar a Angola, a Mozambique, porque con este patrimonio das cantigas nos temos a nosa carta de identidade, que é unha referencia en todo o mundo, non só nas universidades, nos institutos, nas escolas secundarias. Millóns de alumnos están aprendendo, están estudando ano tras ano pois estas cantigas. Entón, que mellor que nós desde Galicia pois as ofrezamos para o mundo, non? Se as estudan polo mundo, como non as vamos a querernos? Claro. Vamos, irmán, vamos brincar a beira do lago onde eu vi andar indo as aves, meu amigo. Desde a Idade Media foi o mar que empuxo en contacto a lírica galego-portuguesa co resto do mundo. A literatura navegaba nos barcos que cruzaban o océano buscando a expansión de imperios como o portugués e o español. Despois viaxou tamén nos barcos da emigración. Séculos máis tarde, músicos e poetas do mundo navegaron en sentido contrario na busca das raíces da súa lingua. E foi así como se atoparon coas cantigas galego-portuguesas. Un grupo deses artistas, animados por Socorro Lira, decidiron xuntar as palabras, os sentimentos e os ritmos comuns, e as augas do mar trouxeronos de volta tons cálidos de América e de África.
música feita de todas las cores del Atlántico. Eu sou a Teresa, venho do Porto, toco desde pequenina e comecei há uns anos atrás a tocar gaitas de foles. Eu nasci em Moçambique e vim para Portugal em 78. Isso considero-me um luso-moçambicano. Bom, eu sou de Salvador, na Bahia, nordeste do Brasil. E na Bahia, especialmente, a cultura afro-brasileira é muito forte. Já fiz algumas amizades via internet com outros gaiteiros daqui. No fundo, estamos mais ou menos todos um bocadinho ligados. Adorei o convite. Foi bom para mim porque eu dei um mergulho nessa irmandade, né, do português, da origem, né? Nós não somos nem galegos, nem portugueses, nem moçambicanos. Acho que pertencemos todos a uma mesma pátria. Isso contradiz um pouco essa teoria de que isso de defender o patrimônio galego-português, que é algo que pode sonar localista para muita gente. Isto contradiz totalmente, porque estamos falando de algo universal, global, nos mundos nos que vivimos. Exatamente. Eu creo que, de alguma forma, a nova euroregión, Galicia Norte de Portugal, ten ese potencial, porque xa o tivo na Idade Media, é dicir, xa fomos unha cultura universal. Por tanto, eu creo que debemos esquecernos de localismos e de límites xeográficos. O noso patrimonio é o patrimonio común galego-portugués. Non é o patrimonio só de Galicia ou só do norte de Portugal. É un patrimonio compartido por outras comunidades, non? E aí está a riqueza. Cantos na